escenario, la 29ª edición do Premio Xerais de Novela, a que se presentaron 22 originais de Anta Profesional. Boas tardes. Reunido o xurado da 29ª edición do Premio Xerais de Novela, convocado por a edición Xerais de Galicia en Galicia de Simón, o día 9 de xullo de 2012, Xoán Cruz Pérez, e actuando como secretario con voces en voto, Fran Alonso, representación de Edición Xerais de Galicia, acordou concederlle o premio por unanimidade a obra presentada baixo o lema Pouso da Arcaia, Tonas de la Lancha. Begoña Rodríguez Outeiro le dá en representación do xurado con texto sustitutivo. Hola, boa tarde a todas e a todos. Muchísimas grazas a Marcos Carrillo, as súas muchísimas palabras por dedicar o evidente. Muchísimas grazas a Xerais por permitirnos a nuestro xurado constatar algo que sabemos, algo que intuimos, que incluso os que non están aquí, os que non están entre nos, saben. Y é que temos unha lingua moi poderosa que serve para expresar, para imaginar, para aficionar absolutamente todo o que nos rodea e moito máis alá, para profundizar no pasado, para crear segundas partes de obras que pertencen ao canon universal. Foi unha maravilla. Foi unha experiencia única, moi apurada polo tempo, polo ruido de fondo, polo valeiro, por ese incordio, por esa prima de risco, por ese rescate, por todo iso, pero, ante todo, temos afección, temos amor. Sen máis, vou dar paso á lectura do premio. Se me nos para as excelentes novelas presentadas ao premio, os números do xurado, tivemos moi clara a escolla do primeiro momento, feito que deu como resultado unha rápida elección por unanimidade. Non hai dúbida de que os membros do xurado quedamos encantados polo sensitivo perfume a laranxa, azar, desta obra na que o lírico, o onírico e o simbólico se conxugan de xeito magistral para dar lugar a unha novela fermosa. Primamos a estética, de feito, a beleza, a verdade, a xustiza deberían ser dereitos inalienables e universais e garantidos en épocas tan extraordinariamente duras como actual. A partir da creación dun espacio imaginario maravilloso que rende homenaxe á narrativa de Álvaro Cunqueiro, no lugar de Morella, onde se desenvolve a historia, van se tecendo as vidas por veces insólitas de moitos personaxes curiosos, fabulosos, entrañables, que se introducen como un visero propio nosas vidas e estimulan os nosos sentidos para crear unha atmosfera intemporal, sutil, pero moi poderosa de tempo. Pouso da Arcaia, con esta laranxa, bota a mando unha linguaxe inmensamente rica, moi fluida, evocadora, cual se demostra unha sorprendente habilidade e destreza para a descripción dos personaxes e dos escenarios. O resultado desta escrita vivaz é unha razón literaria con adelante beleza, de gran musicalidade e de religiosa coherencia, habitada por un mosaico de personaxes de distinta índole e condición. O tratamento do tempo e a importancia dos reloxos teñen a novela dota a obra paradoxalmente dunha extraña pero moi doce sensación de atemporalidade, impulsando a fragilidade, a beleza e o preciosismo. Estamos esperando unha novela moi fluida, estéticamente perfecta. Deixamos a porta aberta para o gran rescate da ética. A través do Xio Oliveira, da súa cantadora aboa, aboa dos Santos, do mirante Aníbal Farad e da súa filha Oriana, do misteriosamente desaparecido Amar e da curiosa peixeira Sofía Costa, completando os outros personaxes, o autor, e aquí deberíamos dicir o autora, pero é que aquí estamos nun sitio en que temos tan difíciles como os actuais, hai xente que quer escribir a catro mans. Por lo tanto, vou dicir por unha vez, hablamos de nosa, o autor é a autora, construye unha fabulación extraordinaria que debulla máxicamente os pequenos feitos que se suceden na vida de Morella, outrora chamada Morachá. Esta novela é un acto de amor rotundo á lingua, unha lingua a protexer, a minar, porque nos impulsa, a descendente, profundo,
vivo, moi vivo, diverso, e capaz, agardamos, despertar a fame do lector e da lectora. Muchas gracias. María Lorenzo Míguez, Manuel Lorenzo Valerón. Gracias otra vez, gracias a Xerais.